En diciembre de 2007 se ponía en marcha el Pacto Local polo Emprego, una medida considerada entonces necesaria y que ahora pretende convertirse en una herramienta útil para luchar contra los efectos de la crisis. Que este goberno, na medida do posible, nos meses que levamos con esta responsabilidad, levamos intentado situar o emprego como un dos eixes centrais da política municipal, non? Los representantes sindicales siguen confiando en el pacto, pero muestran una preocupación común, la situación del empleo en Ourense. En esta mesa debe estar presente en todo momento tamén ese problema e, polo tanto, debemos abordar situacións concretas e debemos fer plans concretos para o futuro nos que se mire o aspecto social de toda a problemática que en estes momentos ten a clase traballadora en esta cidade, non? Temos moitos problemas nesta cidade, moitos problemas de expediente de regulación de empleo, moitos problemas de desemprego, e eu creo que isto nos pode, bueno, pois axudar para que intentar non curar, pero polo menos paliar un pouco pois esta gran crisis que nos azota a todos. A corto plazo, de inmediato, desde logo, é a nosa preocupación é o empleo e sobre todo aqueles colectivos máis desfavorecidos e que nestes momentos pois, están desempleados e desempleados de larga duración que se acaban as prestacións. Entón, hai unhas prioridades donde nós queremos por manifestalas, non? E tamén a largo plazo pensando no que aquí se está falando xa de cambio de modelo con por en marcha pois, chan industrial onde se podan instalar empresas, atraer por en marcha todo ese mecanismo, non? Por su parte, los empresarios siguen dispuestos a comprometerse con el pacto, pero plantean también sus necesidades al Concello. Y nos hemos comprometido desde la CEOE en el enviar un documento de las áreas en las que en estos momentos hay ubicadas empresas y que quizás entendemos que se podían también hacer actuaciones parciales que mejorasen las condiciones en las que desarrollan su labor, ¿no? Y luego, en el ámbito ya más general, es importante que la administración local, todas, y en este caso estamos hablando de la de Ourense, en la medida de lo posible, cuando contrata a aquellas empresas que son de este ámbito, la posibilidad de acortar los plazos para pagar esas contrataciones.